Las personas que tengan síntomas, el farmacéutico las tendrá que derivar a su médico, y a las que no tengan síntomas y cumplan estos criterios, les ofrecerá participar en un cribado que consistirá en una recogida de muestra de saliva para enviar después al laboratorio de microbiología del área de Vigo y hacer una PCR con la técnica de pooling. Así, as farmacias da provincia de Pontevedra únense á Consellería de Sanidade para desenvolver un cribado poboacional pioneiro. Máis de 200 participarán de xeito voluntario na iniciativa, que ten como obxectivo localizar os asintomáticos. El tubo se lo llevará el paciente a su casa, al día siguiente a primera hora de la mañana recogerá él mismo su saliva, tiene que estar en ayunas, no puede haberse lavado los dientes. El farmacéutico recepcionará la recogida volviendo a pasar el código de barras del tubo por la misma web y la distribución farmacéutica lo hará llevar, o sea, lo llevará al laboratorio. De entrada, o cribado diríxese a unha poboación diana de entre 40 e 64 anos, preto de 100.000 persoas na provincia de Pontevedra. Si el resultado es negativo, le llegará al paciente un SMS a ese móvil que le ha dado en la farmacia y si no, contactarán con él para hacerle una PCR nasofaríngea. A iniciativa comezará mañá en seis farmacias da provincia, tres na capital e tres na cidade de Vigo, pero está previsto que se estenda a vindeira semana a estabelecementos de todo o territorio pontevedrés. As farmacias teñen unha capilaridade que nós temos nos centros de saúde, pero as farmacias chegan hasta 4 veces máis alá do que pode chegar ao centro de saúde, digo en número e incluso en horario. Polo tanto, creemos que é un bo complemento. A previsión é que este tipo de cribados se estendan aos colexios de farmacia de toda Galicia.